Ola, son Álvaro, vouvos falar, estamos en Telecoviña e vouvos falar sobre Venus. Venus é o planeta máis quente do sistema solar. Tamén, non se sabe por qué, pero non ten lúas. Venus é o segundo planeta dende o Sol. A sonda espacial Magallanes atravesou a espesa capa de nubes co seu radar e así obtuvimos primeiras imaxes da superficie de Venus. A atmosfera de Venus é a máis densa dos planetas rocosos. Está composta nun 96,5% de dióxido de carbono. Venus é o planeta que ten máis volcáns, ata máis de 1600. Os romanos chamaron a Venus como a súa deusa do amor e da amistade. Venus ten un tamaño similar á Terra. Na atmosfera de Venus hai tormentas eléctricas. E ata aquí chegou este programa. Adeu!